Está grabando? Hola, que tal? Tudo ben? Esqueces ben? Que bo diciste? Hoxe acercámonos a Vila de Malpica para entrevistar a Sergio... Hoxe acercámonos a Vila de... E agora que tal é a conexión da plantilla co novo Mister Piña? Pois moi boa, tanto nós como os meus compañeiros estamos encantados de que... Meus compañeiros... Una puta virgen... Virtuche virgen, tanto nós como os meus compañeiros. Ora empezamos neste. Empezamos nesta? Sí. Vale. Non hai que empezar outra vez. Vai, empezar, rapaz. Houve unha liga bipolar entre o Dumbría e o Corme. Parece que este ano seguirá así entre o Dumbría, pero seredes vos os que pelearedes por esta liga. Como Depois vos hai? enlazas unha ca outra, o que? Depois enlazas unha ca outra, como vos? Claro, dixoche... A tempada pasada houve unha liga bipolar entre o Dumbría e o Corme. Parece que este ano seguirá aí o Dumbría, pero seredes vos os que pelearedes por esta liga. Dixoche, como ves a liga? Esa hora? Despois da... Como ves agora? Podes falar máis despacio, Falo moi rápido, verdad? verdad? Sempre. Dos goles que levas marcados na tua carreira, con cal te quedarías? Moi boa pregunta, porque está...